O Concello de Lousame executa as obras de mellora nos accesos á Pousada. A estrada de Escabia tamén será renovada proximamente. O Concello de Lousame vén de mellorar os accesos á localidade da Pousada, na parroquia de Tállara. As tarefas inclúen o aglomerado do camiño, así como a construción de novas beirarrúas en formigón que dan continuidade ás existentes na beira da estrada Porto Bravo-Tállara. A actuación foi levada a cabo por Construcións Fermín Simal, cun investimento preto de 50.000 euros. Nos núcleos tamén se fixeron actuacións en varios núcleos, Pousada, o acceso a Pousada, unha das partes se acabou recentemente, pois quedou ben, pero nos queda a outra parte que estamos pendientes do traslado duns postes de Fenosa para facer o que se ensanchou no interior da aldea, e ese é na parroquia de Tállara. Se fixo. Doutra banda, logo de que se aprobara por unanimidade en sesión plenaria o proxecto técnico de mellora da estrada cara a Escabia, a alcaldesa do municipio informou que están a traballar para levar a cabo esta actuación o máis rápido posible. O proxecto da Escabia contempla a mellora da accesibilidade e o traslado do eixo da vía nunha área que se derrumbou previamente. A facer tamén que esta xa é unha débeda cos veciños por seguridade, pero tivemos que agardar a estar lista a expropiación, que na Escabia, donde hubo fai un inverno con un temporal, se caeu todo un talud e todo hubo que desviar o eixo da carretera, hubo que facer un estudio xeotécnico, expropiar os terreos onde se vai a desplazar o eixo da carretera, e agora a expropiación está xa prácticamente lista e empezaremos ca licitación ahora en setembro. E tamén se vai iniciar nese mismo tramo, dende donde quedamos no ano anterior, que foi en Peital, desde Peital ata Fruime. O sea que nesa mesma vía vai haber actuación da Escabia e actuación que vai a chegar ata Fruime. Ademais, tamén se pretende a execución de 260 metros de cuneta de seguridade, revestida de formigón e dun muro de 100 metros, así como obra de sinalización horizontal con pintado de liñas en bordes ao eixo.